Ademais dos estritos estándares de calidade que aplica nos seus procesos de produción, cumprindo rigorosamente coa normativa sanitaria, Congalsa leva tempo apostando tamén por favorecer a saúde no entorno laboral. Son moitas as medidas que ten implementado neste sentido, como o fomento do uso das escaleiras en lugar do ascensor ou o reparto de froita semanal. Los alimentos que solemos hacer pues tienen el máximo de calidad y seguridad alimentaria, cumpliendo las más estrictas medidas sanitarias de la legislación. Y respecto al tema de las personas, pues también le mostraremos un poco todo lo que hacemos internamente para que las personas pues sean lo más saludables posible, ¿no? Desde fomentar cosas como el uso de las escaleras en lugar del ascensor, darles de comer fruta, hacemos actividades como andainas solidarias que a la vez cumplen el papel de solidaridad porque se destina todo lo que se recauda, se destina para organizaciones públicas, pero al mismo tiempo promueven el ejercicio físico. Entonces, con andainas tanto para la gente de fuera como para los grupos de interés de la propia empresa, ¿no? O conselleiro de Sanidade, acompañado da directora xeral de Saúde Pública, Carmen Durán, coñeceu de primeira man as medidas adoptadas por Congalsa, que encaixan coa filosofía do Plan Obesidade Cero que promove a Xunta. Dentro dese plan de obesidade cero, o primeiro eixo busca efectivamente pois promover os entornos saludables, e dentro dese primeiro eixe o terceiro obxectivo é precisamente promover os ámbitos saludables no ámbito laboral, non? E este é o que están a facer en Congalsa e dende logo pois nós estamos moi satisfeitos de que eso sea así. Vamos a ver con eles en detalle como fan, aportarlle a nosa experiencia e escoitar a súa, pois que en definitiva podamos obter en pouco tempo que outras empresas se sumen a esta iniciativa tan boa dende o noso punto de vista, non? Durante a súa visita, o conselleiro de Sanidade tivo ocasión de asinar no libro de honra da empresa e recibiu un agasallo conmemorativo da man do seu director.